día. Estamos hoxe nesta rolda de prensa acompañadas de Iria Carreira, que é deputada no Parlamento Galego, responsável da comarca de Santiago de Compostela nese Parlamento Galego, e tamén unha persoa que leva todas as cuestións relacionadas con sanidade no Parlamento. E é por iso, porque justamente imos abordar un tema do ámbito sanitario, aínda que tamén inclúe cuestións que teñen que ver con accesibilidade, humanización e sempre o complexo tema dos aparcadoiros. Imos agardar 30 segundos e comezamos. Queremos falar hoxe dese problema que suxeriu justamente o alcalde a finais do mes de xullo relacionado co aparcadoiro do Chus e coa problemática de ampliación do novo hospital clínico nesa nova fase. O alcalde traslada a finais de xullo nunha xunta de portavoces esa petición da xunta de licenza para as obras de ampliación do hospital clínico, unhas obras das que se levan falando desde hai tempo, máis que un proxecto que non inclúe dotar das prazas de aparcadoiro necesarias. Das prazas de aparcadoiro, ademais, que marca claramente a regulamentación de que nos dotamos. 2 prazas por cada 100 metros cadrados construídos, segundo o noso pexón, unha ratio que xa non se cumpre nestes momentos. O alcalde neses momentos fala, pon en riba da mesa e tamén o di públicamente, de que hai 2 opcións. Rebaixar a exixencia, pasar, en vez de 2 prazas por cada 100 metros cadrados a unha, e aplicar a lei do solo de Galiza e non aplicar as nosas propias normas, non o Plan Xeral de Ordenación Municipal, o que é extraño, non? Facemos unha norma, pero cando a administración ten que cumprir a norma, acóllese a outra. Ou propón unha segunda solución, que é declarar de interese público a ampliación, de tal maneira que entón xa non teña que cumprir esta norma. Diante desta proposta, que a nos parece bastante surrealista, que unha administración pública xa propoña en primeira instancia e xa mire como vai bordear a legislación, a regulamentación que ten, nos queremos trasladar unha serie de consideracións. A primeira é que este tema non é novo. Este é un tema que se debateu en distintas veces no pleno municipal e que non se quixo abordar de maneira seria, que ao final non se lle puxo remedio. Xa en outubro de 2015, o pleno da corporación aprobou por unanimidade unha proposición do BNG en que o Concello instaba a Xunta a iniciar as xestións para ampliar e reordenar o aparcadoiro do Chus, xa caótico, como ben sabemos, e como continúa sendo. Instábase tamén nesa proposición a negociar coa concesionaria do aparcadoiro da Choupana un abaratamento de tarifas, que non podía seguir sendo o aparcadoiro máis caro de Santiago de Compostela, justamente un dos máis necesarios, a que iso se abordase, e tamén a difundir na zona o aparcadoiro de Santa Marta e a súa existencia, o que podería valer, está claro, para un tipo de persoas usuarias, non para todo o mundo. Claro, únicamente esta terceira cuestión é a que se fixo, se hai un maior coñecemento do aparcadoiro de Santa Marta, pero o resto das cuestións, pois aí están. Desde o ano 2015, aprobado por unanimidade, pasa o tempo, 6 anos despois estamos nas mesmas circunstancias. Claro, todo iso cando estamos a falar dun hospital que só ten 22 anos, nace en 1999, que xa fica pequeno desde ese momento, que fica pequeno o aparcadoiro desde ese momento e que dá servizo a unha comarca moi importante, unha área sanitaria de sobre 400.000 persoas. Hoxe en día o hospital é cada vez máis un caos circulatorio, teñen que acudir, como sabemos, a ese hospital moitísimas persoas que son persoas cativas, que teñen que ir, porque claro, a xente do rural de Santiago e de outras vilas non pode ir nin a andar, nin en transporte colectivo. Tampouco para a xente de Compostela se favorece que se poida ir en bicicleta, pero claro, cando alguén di que non, o que hai que facer é ir a andar ou favorecer o transporte colectivo, é evidente que para ir ao hospital non vale, e tamén porque moitas veces o que se levan son a persoas que teñen problemas de mobilidade, persoas que non poden, nese caso, facer ese percorrido de outra maneira. Que pasa? Pois que non existiu unha boa planificación deste hospital desde o seu inicio. Foronse instalando edificios para a docencia, o PAC, que posiblemente podería ir noutro lugar, e nós entendemos como Bloque Nacionalista Galego que a ampliación é necesaria, por suposto. Mais o problema é inicial, porque a situación do hospital é nun espazo sen posibilidade de crecemento. Mais, sabendo todo isto, que a ampliación é necesaria,
O que xulgamos é surrealista que dúas administracións públicas, a Xunta de Galicia e o Concello de Santiago, consideren válido saltar a normativa das prazas de aparcadoiro que ten que haber, sabendo que o que se vai facer é agravar o problema de aparcamento e validar un proxecto que vai dificultar o acceso ao hospital. Vai haber un bo número de persoas que aínda van ver agravado e onde se van ver moito máis prexudicadas do que están na actualidade, que aquilo é terceiro mundista. Xa se vai agravar un problema, como se di no propio proxecto, agravar o problema do aparcamento. Entón, claro, o que nos extraña é que non se vaya a un proxecto máis ambicioso, aínda que non nos corresponde a nós buscar cales son as solucións, pero a solución non pode ser que non a hai, e que se saltan a legalidade. Hai varias cuestións que estiveron enriba da mesa durante algún tempo e que se discutiron, a actuación na parcela beira do Cimus, onde se poden crear unha serie de prazas, aínda que non serían suficientes, e que non poden estar as administracións pasándose a pelota, dicindo o Concello que o faga a Xunta que o faga o Concello. Nós o que queremos é trasladar claramente unha mensaxe, unha mensaxe a respecto dese ir da man moitas veces de Bugallo e de Feixóo, do alcalde de Santiago co presidente da Xunta. Menos ir de ganchete e máis compromiso con Santiago, menos parafernalia simbólica e moito máis feitos prácticos que sexan bons e que dean solucións dos problemas. É por iso que nós solicitamos do Concello, e imos solicitar no pleno do Concello, que inste a Xunta a presentar un novo proxecto, un proxecto que sexa consensuado co Concello, de tal maneira que o Concello tamén se implique, xa que as administracións están botándose a pelota unha a outra, que entre as dúas decidan que se poñan en riba da mesa un novo proxecto, xa está cal é a parte que se precisa de ampliación do hospital, pero que ese proxecto contemple a necesaria humanización e contemple a necesaria dotación de prazas de aparcadoiro, que non é un problema menor, xustamente consensuado co Concello e co Consello Municipal de Saúde, porque que un tema como este tamén non se aborde, non se presente diante do Consello Municipal de Saúde, que o tratou en distintas ocasións noutros mandatos, con solucións para o aparcadoiro. Nós entendemos que non vale esa especie de dicir ou hai quirófanos, ou hai salas, ou hai máis consultas, ou hai aparcadoiro, é unha cuestión máis relevante que a outra. Ten que haber as dúas, existen solucións para que poida haber as dúas, e o que instamos é as dúas administracións a que se senten e a que busquen un proxecto que realmente ofreza unha solución e non un agravamento do problema que temos a estes momentos. Insisto, algo que nos parece tremendamente grave, que dúas administracións públicas o que pensen é en tirar para diante, fazer a ampliación, saltándose neste caso as normas existentes. E xa lle dou a palabra a Iria Carreira a continuación. Vale, pois moi bo día, grazas por estar hoxe aquí. En liña co que estaba comentando Goretti, desde o BNG consideramos chave que hai que instar a Xunta e o Concello a traballar dun xeito coordinado en tres cuestións que consideramos de extrema importancia. Por unha parte, relacionado con este tema do aparcamento, é preciso que se elabore un plan de accesibilidade e de humanización da contorna do hospital clínico. Por unha banda, é preciso un espazo para deixar a estas persoas dependentes ou que poidan precisar asistencia, porque o que non pode é seguir manténdose esta situación de que unha persoa maior, por exemplo, que requira ese acompañamento, precise vir ao hospital con dous acompañantes, un para que conduza e se encargue de aparcar e outro para que o acompañe dentro do centro hospitalario. Tamén neste sentido non vemos axeitado a liña que está seguindo o Sergas de desmantelamento, de retirar ese persoal que se situaba nas portas de entrada dos centros hospitalarios para asistencia e que a día de hoxe esa figura xa non existe ou é anecdótica. E por outra parte, neste plan de accesibilidade é preciso prestar atención ao estado das beirarrúas, que son escasas na maior parte das ocasións e que ademais que se atopan ocupadas por vehículos moitísimas veces pola propia falta dese aparcamento no que incidía Goretti. Compre ter en conta que se trata dun centro sanitario ao que acuden persoas en cadeira de rodas, persoas cunha mobilidade reducida, como xa dicía, ou incluso persoas con carros de bebés e que teñen dificultado o seu tránsito por esa falta de espazo. Tamén consideramos importante dar cumprimento aos plans de emerxencia
a ampliación do hospital e a consecuente reorganización da circulación que ten que haber, ten que garantir sempre que ante unha eventual emerxencia, por exemplo, o equipo de bombeiros poda acceder ao interior do hospital ou da estancia que estea en perigo nuns tempos mínimos e que cumpran a legalidade. E, por outra banda, dentro destas obras da ampliación do Chus, parecenos moi importante remarcar o garantir o correcto funcionamento do heliporto. Esta é unha infraestructura que se demostrou chave para o manexo dos pacientes críticos. A día de hoxe en todo Galiza hai 2 helicópteros funcionando, un deles está aquí na base en Conxo, este heliporto que está situado á beira do Hospital Clínico axuda a cumprir eses tempos mínimos para a atención de pacientes nun estado verdadeiramente grave. Despois quixera remarcar o feito de que nos parece moi grave que a Xunta de Persoal non teña coñecemento a día de hoxe de cal é este proxecto de ampliación. Consideramos que a Xunta de Persoal, como parte implicada, ten que ter coñecemento canto antes de cales son as directrices deste plan. E xa para rematar, hai dúas cuestións que quixera salientar respecto da ampliación. Por unha parte, instamos aos Sergas a reorganizar o funcionamento do complexo hospitalario de Santiago, porque o que estamos vendo é que están funcionando varios centros hospitalarios, ás veces con duplicidade de servizos, incluso con duplicidade de consultas, e tamén é preciso tomar decisións acerca de cal vai ser o futuro do Hospital Gil Casares, en ese sentido darlle unha correcta orientación, sabendo sempre que as camas hospitalarias son precisas. Desafortunadamente, polos tempos que corren de pandemia, témolo moi claro, pero lembrar que previamente á pandemia esas camas do Hospital Gil Casares eran necesarias cada inverno, cada epidemia de gripe, que se colapsaba totalmente o complexo hospitalario. E despois remarcar que dentro desta ampliación do Hospital Clínico, tamén na liña da ampliación do servizo de urxencias, que evidentemente é necesaria porque cada vez máis xente está acudindo a este servizo, remarcar que un mal funcionamento da atención primaria deste primeiro eslabón do sistema sanitario vai repercutir tamén cun colapso dos seguintes niveis asistenciais. Mentres que a atención primaria continúe no estado no que está, totalmente colapsada, con consultas desbordadas, con profesionais que non dan abasto a situación que se está dando, esa presión asistencial vai ir trasladando a outros niveis. Resulta moi evidente constatar que se unha persoa ten un problema de saúde que require esa atención sanitaria, non é quen de conseguir unha cita no seu médico de cabeceira, na súa médica de cabeceira, vai acudir ao seguinte nivel, vai acudir en moitos casos ás urxencias hospitalarias e contribuindo aí a ese colapso por non ter unha asistencia que debería estar garantida. Ben, non sabemos se tedes alguna pregunta, alguna cuestión que formular. Sí, Goretti, entón, cal crees que sería a mellor forma de reorganizar ese espazo, sobre todo polo tema do aparcamento, porque Bugallo xa dixo que era unha cousa moi complicada, que incluso as plazas que se poderían proxectar por unha idea que era con contraberta que tampouco serían suficientes, que o colapso é tal que as posibles solucións que están sobre a mesa non sabemos se van a descolapsar ese entorno, e despois que Bugallo xinó que non hai moitas formas de proceder, que se hai unha parcela cerca que podería utilizarse, pero que tamén hai unha petición para que se da OSC que quere construir un edificio. Entón, que facer? O sea... Pero claro, o problema non pode ser que, como non hai solucións, entón deixamos que impere máis caos. E que a verdade, eso non é o que lle corresponde. A quen lle corresponde buscar unha solución en todo caso é a él e o presidente da Xunta. Corresponde buscar unha solución porque iso non pode ser máis caótico. Era caótico terceiro mundista xa prácticamente cando comezou a abrir e co paso dos tempos que se agrava. E como se atreven a presentar unha proposta onde xa se di que se vai volver a agravar.
Entón, é certo que esa parcela a beira do Cimus pode ser insuficiente, do que se valoraba aí era que podía haber sobre 500 prazas de aparcadoiro, pero cando menos será un alivio. Cando menos, o primeiro que hai que abordar xa, existe unha parcela e unha parcela que no seu día xa foi prevista que no Pexón se puidese dotar para aparcadoiro. Construamos ali o aparcadoiro. E que o problema aquí, o problema que está no fondo do alcalde é que non quere dicir quen ten que construir ese aparcadoiro. Si quen o ten que facer é a Xunta ou quen o ten que facer é o Concello. E como quere evitar iso, entón di non hai solucións. Entón, esa é a primeira que podería ser polo menos unha solución provisional mentre se busca outro espazo. Nós xa puxemos aquí en riba da mesa que non nos corresponde a nós buscar solucións, se tivésemos que gobernar, desde logo, algunha hai en riba da mesa, pero o que habería que ver era unha reordenación de todos os espazos que hai aí, cal é a funcionalidade dos centros, cal é a funcionalidade do Gil Casares, buscar outros espazos. Hai posibilidades, por suposto que as hai, posibilidades máis ambiciosas que as que están en riba da mesa, pero que a posibilidade sexa, nós miramos para outro lado e sabemos que ali cada vez vai ser máis difícil acceder ao clínico, eso sí que, e mesmo que se xuxira a posibilidade de que, en vez de aplicar a regulación municipal, vamos a aplicar outra que nos sexa máis favorável, claro, é que se nos cae a cara de vergoña, porque que lle pasa a persoa de a pé, ao veciño e a veciña, cada vez que ten que cumprir unha determinada normativa municipal? Pois que diga logo, ai, non, a min que me apliquen a da Xunta, que é mellor e é máis favorecedora. É que isto é un pouco colmo. Entón, que esa parcela situada á beira do Cimus pode ser unha primeira medida de alivio, con aproximadamente 500 prazas, esa sería a primeira solución. E mentres hai esa solución, busquemos outra nas inmediacións. Algunha con algunha reordenación que, insisto, non nos corresponde a nos agora buscar a solución, eu creo que sí que pode haber, pero nós o que instamos é que se senten a Xunta e o Concello, saben que están poñendo en riba da mesa unha mala solución para a veciñanza e algo que lle vai causar moitísimos problemas á xente e que se senten en riba da mesa e que deseñen cal pode ser unha proposta. Pero a proposta non pode ser como fixemos, porque claro, entón poderíamos falar, claro, vamos a irnos ao modelo inicial, isto está mal feito, tiñamos que ir a un hospital noutro sitio, noutro lugar, ou tiñamos que ir a un hospital máis pequeno, especializado en distintos lugares, vale, pero agora xa temos este macrocomplexo. Entón, témolo. Este macrocomplexo ten que seguir actuando. Busquemos cales son as fórmulas. A velas hainas, que pasa? Que necesitan traballo e necesitan consenso. Eu insisto en que cando o alcalde di isto non é solución, o que non quere é buscarse eses problemas porque lle interesa pois ese tema de a foto de ir de ganchete e non poñer problemas. O caso é que o que di é non é prioridade do Concello facer ese parking. A prioridade é que o faga a Xunta. Se o fai a Xunta, magnífico. Bueno, que se deixen de pasarse a pelota entre as administracións, que o fagan. Ese é un servizo importante. Non só un servizo, é certo, para Santiago de Compostela, para a poboación de Santiago de Compostela, pero sí para unha parte dela, para a parte do rural, toda, que ten que desplazarse e, por tanto, ten que vir en coche porque moitas veces o transporte colectivo non dá para facelo, e tamén para toda a poboación de Santiago de Compostela que a forza ten que utilizar un coche porque a persoa a que ten que traer ten problemas de accesibilidade, problemas de mobilidade e non pode ir en transporte colectivo, non pode ir a andar, non pode ir noutras fórmulas. Entón, solucións hainas. Eu creo que o que hai é a intención de tapar os ollos, mirar para outro lado e deixar que siga cada vez sendo un caos ter que ir ao hospital. E eu creo que todo o mundo somos conscientes do sufrimento que significa para moita xente cada vez que ten unha cita e decir, bueno, a cita é ás 12 da mañá, pero vou 2 horas antes, 3 horas antes, porque aquilo é un inferno. Entón, isto non pode ser, non pode ser. Non pode ser que ali polo hospital non poidas andar polas beiras rúas, como comentaba a Iria, que aquilo todo sexa unha zona onde non hai un espazo para descarga express, onde todo é unha loucura e deixas o coche en calquera sitio a desesperación. Aquilo é a desesperación constante. Entón, que non nos digan que non hai solucións, claro. Iso a nós non nos vale como remedio. Algúnas solucións en riba da mesa, pequenas provisionais hai, mentre se buscan as máis importantes, que por suposto que tamén as hai, e que pasa por buscar espazo para construir un aparcadoiro, está claro. Dices que se teñen en conta os planes de emergencia, E aí, pois que se calcule e que se nos diga se se cumpren. Desde logo nós temos dúbidas sobre que se poidan cumprir. Eso que poñemos en riba da mesa. Efectivamente, como dicía Goretti, a día de hoxe o caos circulatorio que rodea o hospital en determinadas horas do día pode ser
tremendo, vímolo moitas veces, pois no caso de incluso de acceso das ambulancias que poden acceder, pero incluso para sair do hospital, pois os seus tempos vense ralentizados por ese tráfico intenso que está habendo, pois xente buscando onde aparcar ou tratando de aparcar en sitios que non son axeitados, e que iso dificulta moito os tempos. O que temos claro é que calquera infraestructura deste nivel ten que ter uns tempos moi ben definidos e teñen que ser sempre cumpridos, sobre todo no caso de emerxencias. Por iso nos creemos que ten que haber ese informe que clarifique cales son os tempos de actuación en cada caso. Que papeles que ten que xogar tamén o parking que xa está, pero o interno do clínico, non? Porque moitas veces dá a sensación de que hai moitas plazas valeiras e que hai o mellor persoal que está traballando en outros hospitais, pero teñen unha praza aí. Eso teríase que se reformar outra vez. A ver, o aparcamento o que está dentro do clínico, o que é aparcamento de persoal, o que estamos vendo que a día de hoxe se ve tremendamente escaso ante o volume de profesionais que están traballando neste centro. De feito, ese aparcamento, pois tamén acaba sendo un pouco o reflexo do que hai fora, un territorio sen lei onde os coches están amontoados de mala maneira porque non dan cabida. De feito, moitas profesionais en numerosas ocasións teñen que aparcar fora pola incapacidade de poder facelo no interior. Entón, é un aparcamento que xa, no momento que se proxectou o hospital, tendo en conta as dimensións do propio centro, se vía escaso por ao volume de profesionais que iban traballar ali. O que non podemos esquecer é que o que dicía Goretti, que se trata dun centro moi novo, que ten 22 anos de vida, e que xa era escaso o seu comezo e que agora cada vez se agrava máis a súa situación. Perdón. Moi ben, pois non hai máis cuestións, deixámoslo aquí e grazas por